Hoxe imos tratar o tema da prosa galega do primeiro terzo do século XX, pero antes de comezar gustaríame darvos as grazas, porque a verdade é que esta canle está a ter unha acollida xenial e cada vez sodes máis persoas apoiándome. Dito isto, imos comezar co tema en sí. Dentro da prosa galega do primeiro terzo do século XX temos dúas xeracións. Por unha banda estiveron os autores das vanguardas, que neste caso foi só Rafael Dieste, e por outra banda estivo a xeración Nós, que é na que temos que centrar o tema, e foi a xeración dos escritores nados entre 1880 e 1890. Temos que ter cuidado con isto, porque a xeración Nós non é o mesmo que o grupo Nós. O grupo Nós foi o que se lle chamou máis tarde o Cenáculo Ourensán, que foi dentro dos autores desta xeración o grupo formado por Florentino López Cuevillas, Otero Pedrallo e Vicente Risco. Ademais da xeración e do grupo Nós, tamén temos a revista Nós, que foi aquela que estaba dirixida por Vicente Risco. E tamén podemos falar dunha certa época Nós, que sería a época da literatura galega que levamos tratando nestes tres vídeos. Ben, pois agora imos centrarnos un pouco na xeración Nós. Como dixemos antes, naceran entre 1880 e 1890 e tiveron unha evolución ideolóxica dende unha primeira etapa de inadaptados que se fixaban en Europa, noutras culturas, para pasar a unha etapa na que se fixaban en Galiza e xa foron máis abertamente galeguistas. Porén, dentro desta xeración, Castelao é un pouco un caso aparte, porque ademais de que todos tiveran procedencia burguesa e el non, Castelao ideolóxicamente proviña do agrarismo. Todos os membros da xeración Nós participaron en actividades galeguistas, como pode ser a creación do Seminario de Estudos Galegos, a creación da xa citada revista Nós, participaron na creación do Partido Galeguista e do Estatuto de Autonomía, e a súa literatura tiña un afán didáctico. Intentaban facer mediante ela chegar á poboación os seus ideais. Pero non era só iso, senón que tamén tiña un afán modernizador. Intentaban darlle á literatura galega un carácter universal, superando a temática ruralista e humorística, analizando a sociedade cunha intención crítica, e tiñan unha gran predilección por a temática de ultratumba, todo o que tiña que ver con cadáveres, mortos viventes. Foron escritores monolingües en galego. Anteriormente moitas obras de prosa tiñan o chamado bilingüismo diglósico. Isto quere dicir que os personaxes falaban en galego ou en castelán dependendo da súa posición social, pero eles fixeron as súas obras completamente en galego. Introduciron o espazo urbano, e unha das súas características máis importantes foi que foron pioneiros no ensaio na nosa lingua, xa que viron nel un xeito moi adecuado de espallar as súas ideas. Dentro desta xeración Nós imos falar de tres autores: Ramón Otero Pedrallo e Vicente Risco, pertencentes ao Cenáculo Ourensán e Castelao. Máis tarde, na xeración do 25, ou as vanguardas, imos falar da prosa de Rafael Dieste. Pois, comezando con Ramón Otero Pedrallo, este foi moi importante polo seu cultivo e a súa modernización da narrativa longa. É moi importante saber que era característico nel a vista en positivo da sociedade galega. Era unha sociedade católica, tradicional, e tiña tres temas recorrentes: a tradición como sabedoría acumulada ao longo dos anos e de xeracións, a fidalguía como unha clase ideal que representaba os ideais galeguistas contra a burguesía castelanizadora, e a paisaxe, que era unha paisaxe dotada de vida e que gobernaba a vida do home. Ben, despois de saber todo isto, imos entrar directamente na súa obra, que tamén se divide en varias clasificacións. Por unha banda temos as novelas realistas, que falaban da Galiza do século XIX, retratando a decadencia da fidalguía, e destaca aquí Os camiños da vida, que narra a historia de dúas familias fidalgas. Temos tamén as novelas culturalistas, que reflicten a evolución da conciencia galeguista, e son moi próximas ao ensaio. Destaca aquí Arredor de sí, cuxo protagonista, Adrián Solovio, é un trasunto do propio autor, o que chamamos un alter ego. Nas novelas de tema histórico destaca A romería de Xelmírez, que trata a figura do bispo Xelmírez, o impulsor da construción da Catedral de Santiago, e fala do esplendor cultural da Galiza medieval. Pois ben, ademais destes tres tipos de novelas, realistas, culturalistas e históricas, Ramón Otero Pedrallo foi moi importante polo seu ensaio, polos seus estudos xeográficos e históricos, como pode ser o ensaio histórico sobre a cultura gallega. Agora imos pasar a falar de Vicente Risco. Vicente Risco tamén pertencía ao Cenáculo Ourensán e foi moi importante sobre todo pola súa obra ensaística, é dicir, polos seus ensaios. Para pasar a falar deles temos que distinguir tres etapas que se corresponden coa súa evolución ideolóxica. Primeiro tivo unha etapa pre-galeguista, na que destacou Nós os inadaptados, que fala un pouco da traxectoria do seu grupo xeracional, da xeración Nós. Na segunda etapa, a etapa nacionalista,
escribiu a teoría do nacionalismo galego, que trataba de exaltar Galiza dende tres piares fundamentais, que son a lingua, a terra e a raza. A terceira etapa é a chamada etapa non galeguista ou etapa ultraconservadora, porque escribiu Mitteleuropa, unha obra na que tiña posturas próximas ao fascismo. Ademais de polo seu ensaio, tamén foi importante pola súa obra narrativa, que non foi máis que unha continuación dos seus ensaios. Escribiu relatos, como o relato esotérico do caso que lle aconteceu ao doutor Albeiros, que fala dun doutor que logra liberar das vendas a momia de Tutankamón e que inclúe ao tratar este tema moito humor e moitas renovacións. Risco escribiu moitas narracións breves de influencia popular como pode ser O lobo da xente, pero a que é considerada a súa obra cumio é a súa única novela longa, O porco de pé. Esta era unha sátira en contra da burguesía, que se representaba mediante o personaxe do Doncelidonio, alcalde do seu pobo que chegara ao posto sen ter ningún mérito. Cabe destacarmos tamén o estilo de Risco, que queda perfectamente plasmado nesta novela, que consistía en mostrar os personaxes de xeito caricaturesco, con longas enumeracións, comparacións degradantes, con moita ironía. Se xa falamos de Ramón Otero Pedrallo, recoñecido pola súa contribución á narrativa longa, e de Vicente Risco, recoñecido pola súa contribución ao ensaio, agora tócanos falar de Castelao, que tamén pertenceu á xeración Nós, pero non ao grupo Nós, é dicir, non pertencía ao cenáculo ourensán. El é importante principalmente pola súa contribución á narrativa curta, e que todo o seu estilo se baseaba na síntese. Contaba os datos esenciais de cada historia, sen centrarse moito en enumeracións ou descripcións, e así acabou cultivando principalmente o relato. A súa prosa foi moi culta, lírica e moderna, pero ao mesmo tempo estivo moi influenciada polo conto popular. Se temos que destacar algo que caracteriza o seu estilo, isto é principalmente a tenrura, o humor e a denuncia social que emprega nun intento de dignificar o pobo galego. El rexeitaba o concepto da arte pola arte que tanto defendían os vanguardistas. Para el, a arte tiña que ter un valor social, e así sempre remataba poñéndose ao lado dos marxinais, dos máis desfavorecidos, para reclamar os seus dereitos. Imos falar de 4 libros dentro da súa narrativa. O primeiro deles, Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete, é unha novela curta e trata a temática de ultratumba, da que xa falamos dicindo que era un tema predilecto para os homes da xeración Nós. Emprega a técnica do manuscrito atopado, e conta o que ve un esquelete dun cemiterio mediante o seu ollo de cristal. Outro dos seus libros, Cousas, é un conxunto de 45 relatos curtos e todos eles van acompañados por un debuxo, porque Castelao tamén foi un grande artista gráfico. Neles podemos ver plasmadas con claridade as características de Castelao, xa que están cheos de tenrura, de denuncia e sobre todo fai un claro posicionamento cos máis débiles, cos que sofren. Por outra banda, Os dous de sempre é unha novela na que retrata os dous tipos humanos, o emprendedor na figura de Rañolas e o conformista na figura de Pedriño, contando as peripecias vitais de ambos. E por último, dentro da súa narrativa, tamén ten unha obra chamada Retrincos na que conta 5 relatos pseudo-autobiográficos, é dicir, teñen elementos que sabemos que lle ocorreron ao propio Castelao, pero tamén teñen outros que nos fan pensar que son invencións, cousas moi pouco probables, case máxicas. Castelao tamén foi importante por moitas outras cousas, como por exemplo os seus ensaios. Tivo ensaios sobre arte, como os seus 2 libros Cruces de pedra na Galiza e Cruces de pedra na Bretaña, pero sobre todo coñecemos o seu ensaio pola súa obra Sempre en Galiza, que tras a Guerra Civil foi considerada a Biblia do galeguismo. Por último, imos falar de Rafael Dieste, que, como dixemos, é o único autor das vanguardas que temos que estudar dentro da prosa, e a súa obra máis importante, a que temos que estudar, é Dos arquivos do Trasno, que tamén é un conxunto de contos, pero ten unha temática moi variada. Porén, todos relatan as experiencias e a psicoloxía da xente galega, e rematan cun clímax que precisa ser explicado cun breve comentario. Ademais, tamén teñen todos en común que presentan elementos misteriosos e máxicos, e os personaxes perden a importancia ante os feitos relatados. Ben, pois isto todo que vos acabo de contar sería a prosa do primeiro terzo do século XX. Como vistes, non contextualicei demasiado, porque como xa dixen no vídeo de Ramón Cabanillas e Noriega Varela, o contexto que nel realicei vai nos servir para os 4 primeiros temas de literatura. Así que aquí o que creo eu que temos que ter claro son conceptos como xeración Nós, grupo Nós e as diferenzas que entre eles hai. Dito isto, creo que é necesario para estudarmos e para ter claro todo o que acabamos de mirar, analizar algún texto,
así que seguirei dándome algo de presa cos resumos para chegar canto antes aos comentarios. E agardo outra vez máis que todos estes vídeos vos estean a ser útiles. En serio, moitas grazas por todo o apoio que me estades dando. Un saúdo e ata a próxima, que será co teatro galego do primeiro terzo do século XX.